Oye, ¿está nevando ahí afuera? No. En serio, non fai un frío fora tremendo? Que no? Pois eu aquí estou conxelada. Teño a punta do nariz conxelada, as dedas tesas. Non sei que podo facer para entrar en calor. Ai, sí, a veces fago isto. Ai, nada, a verdad que ainda sigo tendo moito frío. Oye, e vos que facedes cando tedes frío? Que facedes para entrar en calor? Como? A ver, quen dixo algo? Ah, saltar. A ver. Mellor. Pero ainda tengo frío, Conocemos algo máis? Que facedes vos? A ver, dime. Sí, dime. A ver. Abrigarse. Con que me podo abrigar? Unha bata. Voy pola bata. Unha bata de flores, así. Bueno, eu ainda sigo tendo moito frío. A ver, que máis podedes facer? A ver... Oi, a ver, que? Dime. Unha fogueira. Poño aquí o lume. Queres botar ti o lume? Queres botar un tronco? Darlle ao mechero? Non, vale. Sentides o calor? Pois non, estou congelada. Algo máis que poida facer? Non, pois mirade. Xa sei, teño unha idea. Eu a veces teño un truco que a veces funciona, outras veces non. Quizáis se me axudades, pode que funcione. A ver, cantos máis sexamos mellor. A ver, di. Fri. Que frío fai aquí. Froto, fro. E o frío xa marchou. Oi, que va. Estou congelada igual. Igual se alguén se anima a cantar conmigo, pode facer maior efecto. A ver, vamos coa segunda, Quen queira cantar que se anime, fantástico. Era fri, que frío fai aquí. Froto, fro, e o frío xa marchou. Fri, que frío fai aquí. Froto, fro, e o frío xa marchou. Que non! Que ainda sigo tendo moito frío. A terceira, unha vez máis. Mira, pero moi forte, vale? E unha, dúas e tres. E... Fri! Que frío fai aquí. Froto, fro, e o frío xa marchou. Ahora sí. Moitas gracias. Ata estou sudando e todo. Igual fai calor fora, Ai, vou quitar o abrigo. Currucuchu. Miau. Currucuchu. Miau. Miau. Currucuchu. Miau.
Cóntanme as lavanderías e que nelas sempre pasan historias fantásticas. Os seus muros agochan milleiros de segredos. Dende dentro podes ver como pasan os autobuses. Chucu, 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 chucu. Aí vai o señor conductor con todos os seus pasaxeiros. Chucu, chucu, chucu. Pipi, ata logo, Manoli. Chucu, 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 chucu. A barredora. Limpando toda a cidade. E que nas lavanderías pasan cousas tan fantásticas como que hai persoas que deciden levar as súas prendas máis grandes en bolsas xigantes e marchan con elas limpas e enxoitas. Tamén hai outras persoas que deciden parar o tempo e concederlle uns segundos a unha lectura. O dende fora podes ver algunha historia como persoa coñece a persoa. Oh, mira que ben tende a roupa. Oh, mira que ben pon o deterxente. E tiqui-tiqui-ti, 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 tiqui-ti. ¡Fua! ¡Flechazo! ¡Pétalos de flores! Bueno, e que me dices destas outras persoas que deciden bailar como se ninguén lles estivese vendo? Realmente adoro as lavanderías. Mira, limpo todo. Papalota. Hey.
Turu turu
¡Qué bien! Ah, pues mira, está diciendo que yo rasque. Ah, vale. ¡Oh, que soy goloso! ¡Oh, ay, te que fue la cara, que se cara fue la cara, ¡ay, se fue la cara, que pero ¿por qué tose? Pues mira, resulta que creemos que tú no utilizaste detergente ecológico. Pues, detergente, ¿verdad que no? Que no meto detergente, chicos, chicas. Bote solamente unha moeda. Pero mira, vou te contar unha cousa. Ti estás informada de que os detergentes convencionais están cheos de produtos supertóxicos. Pois a verdade é que non tiña nin idea. Pois sí, sabes que contenen? Que? Fatalatos! Fata que? Estes falarvos dos fatalatos. Fata que? Fatalatos! Fatalatos! Pois nin idea. Pois sí, son disruptores endocrinos silenciosos. Correcto. Creo que vos vou entender. Sí, vou entender porque fai tanto frío hoxe aí fora que vos vai coller un catarriño. Ai, pobrinho, vale entender. Sí, vou entender. Ai, vou entender porque está un pouco enfadado. Ai, a ver. A veces se enfadan os calcetíns por tendelos, pero é necesario. Ai, mira, xa non pode falar. No, a verdade que non. Ahora, tócache a ti. No! Tu niña está despida, pero... Claro. É que nas lavanderías tamén se contan historias. Era o día de Nadal. Soidade, entusiasmada, foi e meteu a man dentro do seu calcetín de la remendada. A ver que me trouxeron este ano. Nada! Oi, pero nin un abrigo, un piano de cola ou unha bolsiña de canecas. Nada! Unha peza de froita. Ai, soidade. En Nadal ou en verán estaba soa. Xa sei, quizá sexa porque o calcetín é algo pequeneiro. Sí, realmente está moi pequerrechín. E tivo unha grandísima idea. Co seu arte de labor, que non era pouco, comezou a tricotar. E tricotou, e mentres tecía, ia destecendo as horas do tempo. E ian pasando os días e as páxinas do conto. Tiña na casa 10 kilos de pura la de ovella. Chegou ya lá ata o día de noite bella, fíxate. Ás 12, exactamente, levantou unha cella e dixo: a verdade é que estarme quedando chusquiño, mais un pouquinho longo. Mais que longo quedoulle descomunal. Parecía a trompa dun elefante colosal. Ai, canto tecera. Así, asomouse á ventana, baixo a luz das candeas, e dixo:
pero onde estará o meu calcetín que non o vexo? Non vexo onde está o final. Así que decidiu sair a buscalo. Puxo o seu abrigo e atravesou a cidade. Comezou xaneiro. Foi en busca daquel calcetín viaxeiro. E atravesou esa cidade que parecía deserta. E nada, non o atopaba. Mientras tanto ela pensaba, pedirei un sombreiro. Este ano vou pedir un sombreiro, sí. Bueno, pois 10 bolsos, 100 moedeiros. Bueno, tamén algo reloj para o baño. Dicíase Soidade. Mais calaba unha pregunta. E se chega o Nadal e non atopei a punta? Chegou ao fin San Valentín. Soidade atravesou un bosque entre carballos e xazmín. Ali estaba o seu calcetín. Parecía unha serpe enredada, gozando da súa enorme liberdade. Pedirei un jacuzzi, un trampolín, unha mesa de billar e, bueno, de momento así. Dicíase Soidade. Mais calaba unha pregunta. E se chega o Nadal e non atopei a punta? Veu despois Carnaval. E, bueno, Soidade estaba por aí pensando, pois mira, casi que este ano vou a pedir... vou atravesar antes de nada unha caverna e sin tan sequera unha linterna buscou na limiar daquela caverna profunda e pudo atravesala. E despois dixo, vou pedir por ir unha berna. 1000 medias de media perna e de seda natural. Dicíase Soidade. Mais calaba unha pregunta. Sabedes cal? E se chega o Nadal e non atopei a punta? Despois chegou a primavera. Era un tempo moi propicio para facer algo de exercicio. E aí iba Soidade, aventureira, reptando por aquel calcetín como se fora un precipicio. Pedirei 10 sopeiras tan grandes que de estar en servicio a xente as confunda con bañeiras. Dicía Soidade. Mais calaba unha pregunta. E se chega o Nadal e non atopei a punta? Chegou agosto. Cos seus calores de forno, Soidade, sen dubidar en ningún momento, lanzouse ao mar. E ali, enroscada entre as rochas no fondo, estaba aquel calcetín que parecía, máis que un calcetín, unha lura de mar. Pedirei 30 lámpadas, mobles para a miña casa e algunha alfombra e, bueno, cosiñas así varias para decorar o meu fogar. Dicíase Soidade. Mais calaba unha pregunta. E se chega o Nadal e non atopei a punta? Chegou, como é normal, o período outonal. E ali estaban as alfombras de follas que parecían douradas e brillantes e confundíase coas estrelas. Soidade decidiu saltar de unha en unha con pés de lá. E dixo, este ano vou a pedir tamén un cabalo.
para ir... tamén unha cadeira, para ir lixeira, que xa ando algo coxa. Dicíase Soidade. Mais calaba unha pregunta. Ese chega o Nadal e non atopei a punta. Despois chegou Samaín, ou Halloween. E veña cabazas, e veña magostos e castañas. Resolvería a Soidade este tremendo asunto tan misterioso. Ven pedir unha igrexa. Non, mellor un mosteiro. Si, mellor unha cidade. Cadê unha cidade? Un imperio. E Xúpiter. E Venus. Os dous xuntos, dicía Soidade. Mais calaba unha pregunta. Ese chega o Nadal e non atopei a punta. Fixárevos. Xa eran as 12 da noite, iba a dar noite boa. Imaginadevos as tampas, Soidade ainda seguía buscando por aquel calcetín. Para maior faena, a calceta colouse en casa allea. Que farei? Quizáis nesta noite interrumpo e hace alguén. Peto ou non peto? Peto. E petou. E aí dentro solamente estaba un home cun batín tecendo nun silencio sideral. Chamábase Benxamín. Claro, agora entendo. Por iso Soidade non atopaba o seu inicio, porque había dous comezos moi fermosos, pero ningún principio. Soidade xa non quería sombreiros, nen cabalos, nin tampouco o mundo enteiro. É que sabía moi ben o calcetín o que quería, o mesmo que Benxamín. Compañía. En o que dura un lavado, este conto está rematado.
Para Carlos tamén. Aí en Carlos, por aquí tamén. Espera un momentiño, que despois vos deixo subir. Ahora vides. Gracias, Carlos. Gracias. Espera un segundiño, vale? Espera. Moitísimas gracias por vir, sobre todo co tremendo día que nos tocou hoxe. Vos imos a convidar a pasar ao escenario. Queres dar un chucho? Oh, gracias, que bonito. Vos imos a convidar así a subir ao escenario. Subides coas vosas familias e se queredes podedes tocar así con moita delicadeza, porque despois imos a volver a utilizar pois cando volvemos a representalo. E así podedes ver desde dentro tamén, vale? Moitas gracias.